A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informa que na última actualización o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 1579, deles 499 son da área da Coruña, 193 da de Lugo, 170 da de Ourense, 238 da de Pontevedra, 256 da área de Vigo, 153 da de Santiago e 70 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 12 están en UCI, 40 en unidades de hospitalización e 1.527 no domicilio. Polo de agora en Galicia hai un total de 125.486 persoas curadas, registrándose 2.436 falecementos. O número de doses da vacina contra a COVID-19 administradas é de 2.701.576.